Primeiro, moitas grazas por vir e agradecerlle a Roberto Mera que estea aquí hoxe, ven desde Ponteareas. Agradecerlle non só a presenza aquí hoxe, senón todo ese traballo de memoria histórica, de recuperación da historia de unha persoa como foi Alejandro Viana, que ele é o sobriño bisneto deste home. Roberto Mera tivo, igual que o seu antecesor, un vencellamento e ten actualmente un vencellamento social e político moi importante, é tenente alcalde en Ponteareas, mas tamén, ademais deso, licenciado en Dereito, politicólogo, que así en galego, normativamente non é politólogo como podíamos pensar, exerce a abogacía. Este libro, que tive a oportunidade de case ler enteiro nestes días, a verdade é que inspira unha desas persoaxes que, de non ser polo traballo de persoas como a él que recollen parte desa memoria, estaría no esquecemento e no olvido pois da guerra civil e do franquismo, que levou a silenciar todo este tipo de persoas que fixeron un gran traballo no que foi o dereito de moitas persoas á vida e a pensar diferente, e que se viron abocadas a ter que ser refuxiados. A min asombroume, por exemplo, saber que foi o artífice Alejandro Viana de que máis de 17.000 persoas puderan refuxiarse no exilio en América grazas á labor que ele exerceu para que eso fose así, non? Desde logo é unha persoa super interesante que tivo un peso tamén na cidade de Vigo como emprendedor dunha familia humilde e que, bueno, pois implicado social e políticamente, que eu recomendo que leades. É un placer ter aquí a Roberto, que nos vai explicar un pouco toda esta historia, e a quen agradecemos tamén deixar este legado de persoas con este libro e con esta obra. Agora imos proxectar un vídeo e a continuación xa el se encarga de comentarnos o devir desta obra literaria. Moitas grazas a vos. Que non dixen, antes de que comece, que levou o premio Antón Losada Dieguez na categoría de investigación, así que realmente xa ten un recoñecemento
importante neste sentido. Así que, cando quede, Moitas grazas a Ángela e a Moncho, ao Concello do Rosal por facilitarnos poder facer hoxe aquí esta presentación. Eu sempre comezo estes actos dicindo que, ou explicando que para min isto foi o máis importante que fixe na miña vida, non? Por lo menos ata agora. Non o feito de escribir un libro, que tamén é algo novidoso, porque nunca antes escribir un libro e tamén, sempre é unha satisfacción, non? Persoal facelo, senón o feito de recuperar a vida do meu tío bisavó. Foi un traballo que foi, digamos, a investigación que logo culminou na publicación deste libro. Foi un traballo que me xenerou a sensación casi de estar resucitando un morto, non? A medida que fui avanzando a investigación e descubrindo todo o que fora a súa vida, a percepción que tiña era esa, de estar resucitando a alguén que daba morto, pero no peor sentido da palabra, non morto con mayúsculas, dende había máis de 70 anos, bueno, prácticamente 70 anos, e totalmente esquecido, totalmente olvidado, non? Incluso no ámbito da súa familia, o que fora o seu traballo, a súa trayectoria política, social e empresarial, non? Eu xa dende moi novo sempre escoitei falar de Alejandro Viana, non é que fora alguén que descubrira agora hai pouco tempo, xa cando era moi neno, cando iba a casa do meu avó, sempre escoitaba falar con frecuencia do famoso tío Alejandro, era tío do meu avó, que fora deputado, entón ese era motivo de orgullo na familia, tivéramos un parente deputado no Congreso, e que morrera en México, pero nada máis que a iso, un detalle máis, nin se fora republicano, ou de que ideoloxía era, nin por que acabara a súa vida en México, non? Bueno, o meu avó, esta diapositiva que tedes aquí nesta imaxe, o meu avó Ponciano, que era, como digo, o sobrinho Alejandro Viana, e que, de alguma maneira, mantendo no recordo o seu tío, pois permitiu, digamos, conectar ese pasado co actual presente. Esta fotografía tamén nos leva ao pasado, porque era a fotografía ao lado do meu avó no ano 37, no frente de Teruel, no exército franquista, que foi quen o mobilizou, lóxicamente, en Ponteareas, non? Como digo, era un personaxe coñecido na familia, apreciado, sempre que se falaba con cariño e con bo recordo, tanto é así que o meu irmán pequeno chamase Alejandro en memoria do famoso tío Alejandro. Hai moitos máis Alejandros tanto na familia carnal del como na súa familia política, a familia da súa muller, por ese motivo. E, como digo, bueno, durante moitos anos simplemente a información que había era esa, basicamente. A verdade é que foi pasando o tempo ata que, cando un xa colle unha formación política e uns coñecementos históricos, de casualidade, un día, estou falando xa do ano 2000, eu xa tiña prácticamente 30 anos, xa pasara tempo dende que tivera as primeiras noticias do famoso tío Alejandro, pois un día formulei a ecuación, así na cabeza, básica de deputado en México, que non sabe que México foi o destino dunha parte importante dos exiliados, pois me fixen a preguntar, se o famoso tío Alejandro foi diputado e deputado republicano. Porque claro, incluso co perxuizo de como fora a guerra no bando de Franco, e eu era neno, daquela non sabía que un rapaz de 22 anos non podía elixir bando na guerra, pois me fixen a idea de como o avó debía ser desacordo. Logo co tempo fui me dando conta que como avó era en realidad de tendencia de familia republicana daquela época, e como digo, formulei a ecuación e preguntei ao meu avó, e xe, mira, Alejandro, teu tío famoso este, foi deputado, de que foi deputado? Da República? Sí, era republicano. E en México por que morreu? Por exiliado, efectivamente, non? Entón aí confirmei esa hipótese, e nese momento foi cando o meu avó, que ata o ano 2000 nunca dixera máis nada do seu querido tío, saca un cartafol que tiña ali guardado na casa, con algúns documentos, con algunhas anotacións mecanografadas por él para a Enciclopedia Gallega, que nunca se chegaron a publicar, sobre o seu tío, con as notas biográficas moi básicas, e un recorte de prensa fora de Vigo nos anos 90, destas reportaxes sobre a historia de Vigo, donde se falaba del como un personaxe importante no primeiro e terceiro do século XX na cidade de Vigo, e se facía unha pequena referencia sobre o labor humanitario no exilio en Francia, non? Bueno, iso foi suficiente, máis unha foto que tiña ali guardada mo avó, para decir, bueno, aquí hai que investigar, a ver, hai que saber todo o que hai sobre a vida do famoso tío Alejandro, non? E entón, a partir de aí xa comecei o traballo de investigación, primeiro, lóxicamente, empezando polas fontes orais que ainda estaban vivas nese momento. Co tempo lamentei ter formulado esa ecuación tan tarde, non? Porque podía terlo pensado antes, cando fui descubrindo que xente que podía terme aportado información, testemunhas daquel tempo, persoas que o coñeceran, pois xa morreran nos anos 90, non? E xa eran posible, por tanto, rescatar
esas testemunhas. Pero bueno, ainda así quedaba moita xente ainda na familia, sobriños del, Alejandro Viana non tivo descendencia directa, pero si sobriños, pola parte da miña familia, e sobriños por parte da familia da muller. Esas fontes orais me permitiron tamén acceder a documentación, información, por exemplo, fotografías na familia da muller, unha sobriña, cando falo con ela e lle pregunto se ten fotos, me di que sí, e lle pregunto se podo facer copias, e me di que non, que me vai mandar o álbum para que me quede con el, porque o teñen na casa nun fallado e iso mellor calquer día tiran con el, porque ali non había un interés especial polo personaxe, non? E me mandou un álbum que é unha xoia con 60 fotos de Alejandro Viana aos anos 10, 20, 30, hasta o ano 52, que morre en México, non? Fotos como estas que vedes aquí, moitas fotos de Mondalle Balneario, onde pasaba moitas tempadas. Aquí tedes outras imaxes tamén de Mondalle Balneario, son unhas fotos moi pintorescas. Esa foto da esquerda, por certo, cun personaxe moi coñecido en Vigo, e seguramente para moitos os que estades aquí, que ten unha rúa en Vigo de recoñecemento, que é o doutor Corbal, Cesario Corbal, que venciou como médico dos pobres, que era íntimo amigo de Alejandro Viana, con quen ten moitas fotografías en Balneario e en algúns outros lugares. Bueno, a través desas fontes fun ampliando as pistas de información. Iniciei xa o traballo de investigación en arquivos en Galicia, en Portugal, en Madrid, en Salamanca, en Bilbao, en Francia, en México, arquivos públicos, privados, de partidos políticos, de institucións, en hemerotecas, toda información hemerográfica, sobre todo anterior ao ano 36, da súa etapa en Vigo, que me puxo de manifesto que deixara un rastro documental espectacular, é dicir, que fora un personaxe que deixara unha cantidad de información, sobre todo a nivel de prensa, por exemplo, en Vigo, en el pueblo gallego de Faro de Vigo, vamos, era casi a diario, non? Por decirlo así, a súa presencia mediática, e incluso posterior ao 36, a pesar de estar moito máis disperso por todo o tema do exilio, en arquivos do PNV, arquivos do Estado, do Ministerio de Asuntos Exteriores, da Fundación Juan Negrín, en Salamanca, no Centro Documental de Memoria Histórica, a pesar de toda esa dispersión, como digo, atopei información que me fixo acumular miles e miles de documentos con referencias de información del, que me permitía ir avanzando nunha especie de construcción dun puzzle, non? Porque ao final era como ir atopando pezas de un puzzle da vida dunha persoa que se iban acoplando unha a outra, e donde incluso lagoas que iban aparecendo, ao final tiña sorte de atopar a peza que me faltaba en documentos ou en fontes a veces inverosímiles que permitían poñer luz en todo ese percorrido vital de Alejandro Viana. Incluso fontes que a priori nin pensaba que pudieran darme tanta información como estas, memorias de exiliados, non? Memorias de exiliados non só famosos ou coñecidos, sino de exiliados moito máis anónimos que ao chegar a América decidían publicar as súas experiencias na guerra e no exilio, e que en moitas desas memorias aparecen moitas referencias, moitas informacións sobre Alejandro Viana de persoas que o coñeceron en Francia, que saíron de Francia grazas a él, e donde moitos deles, como digo, contan eses encontros con Alejandro Viana, incluso con todo o luxo de detalles. Hai un caso que os que leades o libro o veredes, nun momento moi dramático e moi crítico, xa cando están escapando dos alemáns que chegan a París e se refuxian en Burdeos. Todo o que pasa en Burdeos eu seino a través deste libro, Mi exilio, de López Barrantes, que era o expresidente do Banco Exterior de España, que nas súas memorias explica como se encontra ali con Viana, o que Viana lle di, as xestións que realiza Viana, o que está facendo Viana ali, digamos, en coordinación co goberno da República no exilio, etcétera, etcétera, non? Bueno, todo isto, como digo, me permitiu, logo de 10 anos de investigación, ter xa material como para escribir unha biografía, e foi o que fixen realmente, que foi facer un traballo académico, por decirlo así, de toda a súa vida, dende o ano 1877, que nace en Pontareas, ata 1952, que morre en México. Iso non quere dicir que a investigación rematara, porque con posterioridade me seguiron e me siguen aparecendo informacións novas, documentos novos, por poñer un exemplo, e isto é debido, sobre todo, especialmente aos avances tecnolóxicos que ten habido nos últimos tempos, non? Que permiten que moitos arquivos estén facendo un traballo de digitalización dos seus fondos, e o que antes era máis complexo atopar, porque primeiro tiñas que desplazarte físicamente, e logo tiñas que ter pistas para saber onde buscar, de acordo cos fondos que hai en cada arquivo. Agora, pois, moitos arquivos digitalizan, poñen unha serie de datos, de referencias desa información, e iso que permite, como isto que vedes aquí, que atope cousas que eran absolutamente impensables, non? A priori. Hai poucos anos, facendo búsquedas que fago periódicamente en internet, de Alejandro Viana, de repente me aparecen unhas 30 cartas de Alejandro Viana a Bernardino Machado. Bernardino Machado fora o presidente da República Portuguesa, antes de Salazar, que se tivo que exiliar,
que por certo se exiliou aquí preto na Guarda, estivo exiliado na Guarda, e iso me permitiu descubrir que Alejandro Viana era o anfitrión de Bernardino Machado en Galicia, que o atendía en moitas cuestións incluso de índole persoal, hasta comprándolle zapatos para as súas fillas e incluso pagando a pensión a outros exiliados portugueses que estaban aloxados en pensións en Vigo, non? A mí nunca se me tería ocurrido ir a Fundación Mario Soares, o arquivo Bernardino Machado, que está ali en Portugal, porque eu non tiña nin a máis mínima pista, nin o máis mínimo indicio de que Viana tivera ningún tipo de relación con este home. E gracias a estes avances, como digo, pues me permitiu atopar isto. E que disto hai máis cosas que nos últimos tempos, en teses doutorais, que aparecen referencias que de repente che permiten saber que hai determinados arquivos onde hai materiais e información sobre Alejandro Viana moi valiosa, non? Por tanto, a súa vida pode agrandarse, digamos, no que é o seu coñecemento, ainda que certamente, por sorte, como dicía antes, por fortuna, o que está aquí contando no libro, veredes que non hai ningún punto prácticamente escuro, ni nada que corte, digamos, toda esa liña argumental. Bueno, con ese traballo de investigación xa feito, claro, o lóxico era intentar dar a coñecer a vida de Alejandro Viana, que non se quedara simplemente na familia, onde o meu avó, que aguantou hasta os 101 anos con moita lucidez, hasta 2013 tivo a oportunidade de que lle leera enteiro ese traballo de investigación e coñecera ao detalle a vida do seu querido tío, pero, como digo, había que intentar darlo a coñecer a poboación en xeral, non? E iso requería, pois, lógicamente, outra cosa, publicar un libro. O problema do libro que había que abordar tres retos, un moi importante que era que o libro tivera unha extensión razonable. Vos pensade que o traballo de investigación a día de hoxe, que toda a súa vida, toda a súa biografía, trasladado a este formato de libro, que ten este libro ten 260 páxinas, se trasladamos este formato ao traballo de investigación, estaríamos falando de 1400, 1600 páxinas, non? Que nos dá unha idea tamén, como dicía antes, desde o punto de vista cuantitativo, de toda a información que hai sobre a vida de Alejandro Viana. Por tanto, o primeiro reto era resumir. E eu resumir, pois non é unha cosa que se me dea moi ben, non espero non daros mal exemplo, pero é algo que resulta complicado. Se a eso lle engadimos que todo o que atopaches che parece interesante, pois empezar a recortar como que che provoca un certo sufrimento, non? Primeiro por ti, polo vínculo afectivo que tes o personaxe, e ademais porque tes a sensación que estás privando a xente, e sobre todo os investigadores, que como a mí agradecemos que se publiquen eses tochos que son intragables para a xente en xeral, pero que para os investigadores moitas veces son fundamentais para topar cousas de detalle, non? Bueno, o primeiro reto, como digo, era resumilo. A pesar da dificultade, logrouse porque 260 páxinas neste formato de libro é perfectamente asequible, se lee relativamente rápido. O segundo reto era intentar facer un libro que fose ameno, non? Que fose a ser posible entretido, cousa a priori complicada cando falamos dun ensayo ou dunha biografía política. É certo que aquí había unha ventaxa, e é que a historia del, sobre todo a partir do 36, que é no que se centra o libro, por iso tamén está tan resumido, porque nos cargamos dun plumazo casi todo o anterior ao 36, que ocuparía un volumen moi extenso de páxinas. Como digo, facelo ameno tiña unha ventaxa, que era que esta parte da súa vida, do 36 en adiante, é unha etapa moi épica, non? Unha etapa casi de aventura, casi de guión de película en si mesma, no? Que é a historia que el viviu. Por tanto, xa era algo favorable, ao mesmo tempo tamén era unha responsabilidade, porque dicías, bueno, unha historia tan boa, a ver se vas a estragar facendo unha cousa aburrida, non? No estilo de narración. O traballo, tal como estaba relatado, un traballo académico, denso, con a linguaxe máis académica, con moitas notas a pé de páxina, citando as fontes de onde sae cada unha das cousas que aí se afirma, e iso tamén dá moita lentitude á lectura, pensade que son sobre 1400 notas a pé de páxina, citando todas as fontes de cada unha das cousas que aí se di e se afirma. Entón, eu a verdade que non sabía moi ben como facelo ameno, porque realmente eu, como dicía antes, estou afeito a escribir demandas judiciais e notas de prensa, pero a nivel literario, vamos, de dotes literarias, cero patatero, non? Pero, depois de darlle moitas voltas, se finalmente se conseguiu que o libro sexa entretido, que parece ser que o é, non sei aquí Anxela que o leu, e que se lea con axilidade, non é tanto mérito meu como mérito dos materiais, non? No momento de reflexión, onde levaba tempo dándolle voltas, bueno, e agora como traduzo o traballo a un libro que sexa o que finalmente é, deime conta cando estaba vendo como iba a explicar algunha cuestión que aparecía en algunha das correspondencias de Alejandro Viana, que hai infinidade de correspondencia del, non? Sobre todo en Francia. E de repente me di conta de que era unha tontería que eu intentara explicar o que el dicía, cando el o dicía moito mellor que como eu podría explicarlo. Entre outras cosas, porque naquela época
esta xente, ademais, escribía dun xeito moi diferente a como se escribe hoxe en día. Escribían case de forma literaria, non? Cuidando moito o vocabulario, con un tipo de expresións, pois que lle dan ese toque casi como de novela ou de obra literaria, non? Entón decidín que o que tiña que facer era poñer a falar os personaxes, e eu intentar simplemente conducir o relato e ir metendo os personaxes que, como ademais hai moita correspondencia, che permite que por momentos pareza que hai como diálogos, non? Entre protagonistas dunha novela, que non o é, porque, ao final, a fin de contas, é un ensayo, e un ensayo riguroso, que todo o que se di aí está, digamos, fundamentado en fontes documentais ou orais, non? Non me tomei ninguna licencia artística, aínda que a veces poda parecelo. Hai unha pasaxe onde se di que Viana vai escapar dende Figueres para Francia e un día soleado, cando collen o coche. O do día soleado non o inventei eu para facelo máis bonito, para fazer máis bonita esa pasaxe, sino que é unha fonte oral que está ademais en internet disponible, coa que tive a oportunidade de falar, e que ela conta que ese día estaba con Alejandro Viana de feito, e que ese día pues, era un día soleado. Ese día alguén que estaba ali, non o vou poñer en dúbida, está máis que acreditado, non? Bueno, como digo, o libro, en rigor, é un libro documentado, aínda que non todo o que se afirma aparece citado, precisamente para non entorpecer a lectura. O único que se cita a pé de páxina son eses fragmentos literais, textuais, que se recolle. Logo hai cousas que calquera lector pode decir, bueno, e aquí o narrador afirma isto, di isto, e de onde saca isto, non? Que a veces son cosas que se pode sorprender, non? Como sabe isto, como se enterou disto. Eso non está citado de forma detallada, pero, afortunadamente, tanto para o que foi o sacrificio de privar aos lectores e investigadores dunha parte do traballo de investigación, como que poda haber dúbidas sobre as fontes nas que se fundamentan de certas afirmacións, atopamos unha solución que agora explicarei. O terceiro reto era, ademais de resumir e facer o libro ameno, era topar quen publicara esta obra, non? Afortunadamente tiven tamén a sorte de topar coa editorial Belagua, con Edurne, a súa directora, que cando coñeceu o proxecto e mirou o que tiña xa elaborado para publicar, se entusiasmou coa idea, tanto máis que a min, e a verdade é que se volcou no traballo, unha editorial pequena e modesta, pero que aposta por este tipo de traballos, e creo que fixo máis un traballo desde o punto de vista técnico e estilístico moi bo, con unha boa presentación, unha boa maquetación, que fai que sexa todavía máis agradable a lectura do libro, non? Bueno, dicía que para non privar a xente de toda a información que está no traballo de investigación, e para que tamén calquera que poda ter dúbidas sobre de onde salen as afirmacións, atopamos unha solución. A solución foi crear unha páxina web modesta, pero moi práctica para o obxectivo que se persigue, que é poñer a disposición da poboación toda a información que hai sobre Alejandro Viana, máis alá do que hai no libro, non? Entón, aí está toda a galería de fotos, con todas as fotografías que atopamos ata hoxe, que tamén pode permitir que algunha xente nos axude a identificar outros personaxes que non sei quenes son, cando aparecen en algunhas desas fotografías. E aí vai estar en breve tamén disponible o traballo de investigación completo, que estamos ahora axustando aquí o libro para que teña unha coherencia tamén coa estrutura do libro, e vai estar tamén investigación completo disponible en PDF para que o poda descargar calquera persoa, e sobre todo investigadores que son os que máis poden agradecer este de traballos extensos, non? Sin prexuizo de que a miña intención e aspiración é no futuro publicar tamén un formato de libro como este a outra parte da súa biografía, a Antonio 36, que sin ser tan épica é tamén moi interesante para xente interesada na historia, na política, no país, e sobre todo os que somos daqui de Vigo e do entorno, porque basicamente se centrou nesta zona, non? Bueno, dicía que o libro realmente empeza no ano 36. No ano 36 Alejandro Viana tiña xa 59 anos, prácticamente 60 anos, o sea que non era ni moito menos un rapaz. El xa tiña unha vida xa intensa, non? Percorrida, basicamente na cidade de Vigo, e nestes atos facemos un pouco de fincapé nesa etapa anterior. Entre outras cosas, para que o lector, cando empeza a ler o libro 36, aínda que se comentan nas primeiras dúas páxinas de forma moi rápida e moi telegráfica quen era Alejandro Viana, quen fora ata o 36, é interesante coñecer con un puño máis de profundidade que cal fora, digamos, cal era a súa biografía anterior a ese ano, porque permite ao lector colocarse moito mellor na pel do personaxe e entender mellor o que pudo supoñer para el todo o que acontece a partir do ano 36. Como vos dixen antes, el naceu en 1877 en Ponteareas, nunha familia moi humilde. Con 14 anos mandaron para Vigo, entre outras cousas, estas son cousas tamén que ainda se acordaban o avó, por escoitarllo a nai de Alejandro Viana, que era a súa avoa, porque o rapaz destacaba. O rapaz se miraba que valía,
entón mandaron para Vigo a traballar en varios establecementos de persoas adiñeiradas de Ponteareas, familias moi coñecidas ali na zona, os Arbones, os Garra, Castellanzuelo, tamén coñecidos por esta zona, por a zona de Tui, que tiñan ali negocios importantes e se vai a traballar como dependente de comercio. Pero ele ao mesmo tempo se vai formando, isto sabemos polos ecos de sociedade do Foro de Vigo, onde daquela contaban estas cousas, non? Que se forma no círculo mercantil, en cuestións contables, mercantis, etc. E rapidamente, como efectivamente tiña uns aptitudes xa de por sí salientáveis, pronto se convirte, con 22 anos, en xerente desta empresa. Unha empresa moi curiosa, Jimeno e compañía, se convirte en xerente e aos poucos anos xa nun dos 4 socios desta mercantil. Era unha empresa que estaba dedicada, como ves en riba, a importación e exportación de ovos, a comercialización de ovos. Tiña prácticamente un monopolio na práctica da recollida de ovos en todo o que era a provincia de Pontevedra e o norte de Portugal, ata Matosiños, con almacéns, con delegacións por moitísimas vilas, cidades, tamén en Donosti, en Barcelona, e se dedicaban a recoller e exportar os ovos a Inglaterra, a Marrocos, a outros países. Esta empresa é unha, a principal, que vai a explicar a gran fortuna que acaba tendo Viana. Se vechan as fotos que Viana, aí de humilde, non parece que teña nada, non? Porque xa son fotos posteriores a esta época, non? Para que fades unha idea, no ano 36, os informes da Garda Civil sobre o seu patrimonio, ao cambio a día de hoxe, nos indicarían que tiña un patrimonio de entre 3 e 4 millóns de euros actuais, non? Que nos permite facernos unha idea de que era unha persoa que evidentemente fixo unha gran fortuna, vindo da nada, por suposto, e inicialmente a través desta empresa. Para que fades unha idea do que podía mover económicamente unha iniciativa destas características, en teses doutorais sobre as exportacións no Porto de Vigo, os ovos aparecen por diante das conservas en volumen de exportación na primeira década do século XX, cando conserveiras había moitas na ría de Vigo, e empresas dedicadas á exportación de ovos había moi poucas, prácticamente a única era esta, e había outra en Vila García, dun amigo de Alejandro Viana da Izquierda Republicana, que foi alcalde desa cidade del Pido Villaverde. Por lo tanto, isto xa nos dá unha idea da relevancia que ten esta iniciativa. Bueno, pouco tempo despois, el casa con Josefina, de outras Fábregas, polos apelidos vos podedes imaginar, de familia catalana, de cataláns que viñeran pa aquí nos tempos da salgadura, no século XVIII e XIX, e que logo se dedicaron xa a conserva. E iso precisamente é o que leva a que Viana se convirta tamén, a primeira década do século XX, en conserveiro. De feito, é un dos directivos da Asociación de Conserveiros da Ría de Vigo durante moitos anos, é o representante dos exportadores do Porto de Vigo tamén nesa época, vai a participar nos anos seguintes, durante o resto do primeiro terzo do século XX, en moitísimas iniciativas empresariais, é un dos promotores do Estadio de Balaídos, é vocal da Caixa de Aforros de Vigo, vai acabar sendo presidente da empresa Tranvías Eléctricos de Vigo, que era unha das principais empresas da cidade nesa época, e en moitas outras iniciativas empresariais, no Banco de Vigo, empresas pesqueiras, etc. Ben, ele ademais tiña moita relación tamén empresarial e social con Portugal, tanto é así que o meu avó sí que recordaba que el tiña en Porto unha habitación nun hotel alugada todo o ano, que iba con tanta frecuencia que xa non lle pagaba a pena alugar cada que iba, tiña unha habitación ali permanentemente, non? E de feito hai moitas fotos e moita documentación e información dese vencello que tiña con Portugal tan intenso, non? Ben, no ámbito social, en paralelo con isto, porque pensade que isto era a burguesía industrial desa época, e a mesma unha persoa que venda nada, por tanto, unha persoa con unha sensibilidade tamén social, e que, por tanto, o tempo que fai esa vida empresarial, industrial, onde se codea cos Curbera, cos Fadrique, con toda esa xente xa, digamos, con apelidos de Gancia Bolengo, e ao mesmo tempo sigue tendo un compromiso social e político que o xerce, non, a diario. É un dos fundadores do Ateneo da cidade de Vigo, vai ser directivo e presidente do Círculo Mercantil de Vigo, que é toda unha institución nesa época na cidade, vai ser un dos fundadores, dos socios fundadores, da editorial que vai publicar El Pueblo Gallego a partir do ano 23, con Portela Valladares, que é un bo amigo de Alejandro Viana. Ele vai ser o primeiro conselleiro delegado da editorial que edita este xornal, que foi un dos principais xornais, como sabedes, galegos no primeiro terzo do século XX. Bueno, participa en moitísimas iniciativas de toda a índole a nivel social. Aquí, por poñer un exemplo, aquí vedes no ano 24, organizando un partido de fútbol benéfico entre o Celta e o Porto, en Portugal, para recaudar fondos para un sanatorio en Portugal. Era moi habitual que organizara cousas benéficas, desde era
Era desta burguesía filantrópica, estaba na Casa da Caridade, se lle facían homenaxes por parte dos vigueses onde se recaudaban fondos e ele decide destinalos a crear unha fundación, a Fundación Viana de Axuda á Infancia. Bueno, tanto así a súa filantropía que incluso na súa vida persoal o demostra na práctica cando na primeira década do século XX acolle na súa casa como se foran os seus fillos a 6 sobriños que quedan desamparados cando a irmán de Viana, a nai destes rapaces, morre e o pai, os deixa abandonados e aparecen en Ponteareas descalzos, que iso tamén se acordaba o seu primo, o meu avó, e Viana e a súa muller deciden acollelos en Vigo e cuidalos como se foran os seus fillos, non? Outra mostra máis da súa xenerosidade, non? Bueno, como digo, as iniciativas sociais son innumerables durante todo este tempo, e no ámbito político, xa na primeira década do século XX, el empeza a participar nos movimentos republicanos da cidade de Vigo, con Amado Garra, o seu amigo Garra, o presidente do Partido Republicano Vigués. No ano 17, de feito, é detido e encarcelado no Castelo do Castro nunha folga xeral que hai a nivel de todo o Estado onde se cuestiona a monarquía e se defende a República. Pasa 2 meses na cadea ata que se decreta unha amnistía e logo xa na década dos 20 se converte en tenente alcalde do goberno presidido por Gregorio Espino, outra persoa sobradamente coñecida de todos e todas nós, neses 3 anos onde se produce unha transformación radical a nivel municipal da cidade de Vigo. Viana é o teniente alcalde, o que se encarga de sanear o concello, e na práctica é o motor dese goberno, que aquela que mira a prensa da época é o que está defendendo a acción de goberno, o que está enfrentando esa oposición. Gregorio Espino máis unha figura institucional, e ele é realmente o que está como motor dese goberno, con innumerables iniciativas de grandísima trascendencia ainda a día de hoxe na cidade olívica, non? Bueno, pasamos xa á Segunda República. Bueno, aquí tedes unha imaxe máis algún acto oficial del, con Gregorio Espino aquí, con Calvo Sotelo, que era ministro naquele momento tamén en Vigo. Bueno, para que os faades unha idea da importancia, a relevancia que tiña Alejandro Viana como personaxe en Vigo a nivel social, político, empresarial. Un libro publicado no ano 32 sobre Vigo, o Tratado de Viguismo. Pois aquí se recolle unha semblanza, unha especie de semblanza elogiosa, non? Sobre Viana, sobre o seu carácter, sobre o que leva feito na cidade, non? Que dá, como digo, pues, da idea de que era un personaxe moi coñecido, non? Destaco todo isto porque logo comentaremos, non, como de repente acaba sendo totalmente esquecido, incluso na súa propia cidade de adopción e na súa vila de nacemento, non? Bueno, aquí tedes outra imaxe, estamos xa en torno aos anos 30, chega a República, aquí tedes unha foto del tamén en Portugal, como decía antes, nun balneario, en Entre os Ríos, e cando pouco antes de empezar a República, ele aparece participando nun acto en Salvaterra, de defensa da República, presidindo ese acto e intervindo nese acto xunto con Otero Pedrallo, con Ramón Peinador. Como vedes, vou citando nomes de persoas que comparten con Viana actividade política, actividade social, que nos permite facernos unha idea tamén de cal era o círculo de relación social e política que tiña, non? Cando se proclama a República, el se converte en presidente de Izquierda Republicana na provincia de Pontevedra. Izquierda Republicana é o partido de Manuel Azaña, que vai ser logo presidente da República. Aquí tedes unha entrevista, por exemplo, no Pueblo Gallego, de onde podemos sacar tamén un pouco unha idea da súa ideoloxía, do seu pensamento político, progresista, de compromiso social, etc., a pesar de ser unha persoa adiñeirada, non? E dunha clase, digamos, moi acomodada. Durante esta época, bueno, aquí tedes outra imaxe interesante, en Palma de Mallorca, no ano 34. No centro está con outro personaxe moi coñecido na nosa zona, o líder agrarista Amado Garra, que ten tamén unha rúa en Ponteareas, que foi irmán tamén dun alcalde de Tui, dun alcalde de Ponteareas. Bueno, como digo, durante esta época da República, sabes que a Izquierda Republicana tiña unha relación casi de irmandade co Partido Galeguista, sobre todo a partir do Ecuador da Segunda República, cando se empezase a traballar no Estatuto de Autonomía. Hai correspondencia de Alejandro Viana con Alexandre Bóveda. Aquí tedes outra carta de resposta de Alexandre Bóveda a Alejandro Viana. Ele aparece participando, por exemplo, nos actos do 25 de xullo en Vigo, no Baquete das Cabañas, intervindo con Valentín Paz Andrade, con Castelao e con outros personaxes coñecidos do galeguismo e do nacionalismo, non? Bueno, chegamos xa ao ano 36, volvese a presentar en febreiro nas eleccións, que gaña a Frente Popular, na candidatura da Frente Popular, e el xa elixido, por tanto, deputado, xunto con Castelao e outros deputados coñecidos e coñecidas de todos vos. Ben, aquí tedes isto unha orla dos deputados da Fronte Popular do ano 36, na parte esquerda no recado están os deputados galegos, aquí ampliado, vedes a Alejandro Viana,
abaixo, arriba inconfundible no círculo, está Castelao, á esquerda de Alejandro Viana está Suárez Picallo, tamén de sobra coñecido de todos nós, que vai ter moita relación con Viana logo durante a guerra. Á esquerda de Castelao está Osorio Tafal, que foi alcalde de Pontevedra, íntimo amigo de Viana. Viana, de feito, é o padriño dunha filla que ainda vive de Osorio Tafal, da relación íntima que tiñan de amizade. Bueno, como vedes, este era o entorno, non, no que se atopaba Alejandro Viana. Bueno, ele empeza a desenvolver o seu traballo como deputado e o 28 de xuño do ano 36, como sabedes, se celebra o referendo do Estatuto de Autonomía de Galicia. E Alejandro Viana ven dende Madrid a Vigo para votar a favor dese Estatuto de Autonomía. Ben, este é un momento importante para facer unha pequena reflexión, non? Porque aquí é onde empeza realmente o libro, aquí é onde xa, ahora que xa sabemos máis, non, de quen era Alejandro Viana, podemos poñer máis na súa situación xa con 59, 60 anos que tiña nese momento, donde para ser deputado di nas entrevistas é como un símbolo sagrado, é como colofón a toda unha vida, é dicir, como unha cuestión casi honorífica, é un pouco a mentalidade política daquela época, non, de xente que asume este tipo de responsabilidades cando xa levan toda a vida en moitas cousas, no ámbito industrial, empresarial, e deciden devolver a sociedade o que eles consideran que a sociedade lles deu a eles a través da acción política, da acción pública, en defensa e en beneficio das clases mayoritarias da sociedade, non? Bueno, como digo, el ven o 28 de xuño a votar a Vigo. O último que se podía imaginar o día seguinte cando volva a Madrid é que nunca máis iba a volver a pisar a súa casa. O último que se podía imaginar é que nunca máis iba a volver a ver a grande parte dos seus familiares, a todos esos sobriños, tanto os que acolleran a súa casa como os que tiñan Ponteareas, que iba a estar 11 anos separado físicamente da súa muller, que non iba a volver a ver a súa muller ata 11 anos despois, que se di pronto, non? O último que podía imaginarse é que nunca máis iba a volver a pisar a súa cidade de adopción ou a súa vila de nacemento. O último que podía imaginarse era que moitos deses amigos que tiñan a cidade, por moitas razóns, van a morrer nos días e nas semanas seguintes, non só nos vai volver a ver nunca máis, sino que ademais van ser asasinados, paseados, fusilados, etc. Moitos como os que están nesta fotografía. Esta fotografía é a da entrega do Estatuto de Autonomía ao presidente das Cortes. O día anterior se entregara ao presidente da República, o esa mañán, a Azaña. Esta entrega se fai ao presidente das Cortes. Aí vedes a Viana á esquerda, atrás está Castelao. Aí hai outros deputados tamén coñecidos, están os alcaldes das principais cidades de Galicia, están os presidentes das deputacións provinciais. A grande parte da xente que está nesta foto, esa noite volveu en tren para Galicia a topar a súa morte. Outros como Viana, Castelao, decidiron quedar para continuar ali o seu traballo como deputados algúns días máis e probablemente iso significou que salvaran a súa vida. Bueno, a partir de aquí, como digo, empeza entón xa esa etapa e isto tamén nos permite imaginarnos o shock, non, que pode supoñer para unha persoa como Viana, con toda esa trayectoria que traía detrás, o cambio que vai implicar a partir destes momentos o golpe de Estado, non? Con algo engadido que nos hoxe en día non o temos, que é a incertidumbre, non? A incerteza. Nos agora xa sabemos o que pasou, sabemos como acaba a historia, sabemos que dentro do malo acaba ben, pero evidentemente aquí falamos de 5 anos ata que consiga chegar a México, donde cada día non sabes o que vai pasar o día seguinte. Como vai ir, como evoluciona a guerra, como vai acabar a guerra, que vai pasar depois cando cruzas a Francia, que pasa logo en Francia, que pasa cando entran os alemáns, etcétera, etcétera. É dicir, é todo unha vida de incertezas continuas coa tensión emocional que iso se supón que provoca a calquera persoa, non? Bueno, entre esas persoas que van morrer se atopan tamén algúns dos sobriños que acolleran a súa casa. Un deles, Manuel Estévez Viana, que era, por certo, médico municipal a Quinto Miño, ainda que tamén residía en León, se alista ao exército republicano e en setembro do 36 morre en combate como tenente médico en Toledo e deixa orfos a dous nenos que xa non tiñan nai, que morreran no parto dela, e por tanto quedan orfos na zona ocupada. A Viana, como vedes aquí, nomeano titor destes dous rapaces afectos formais, afectos nun subsidio da República. Ao fío disto convén comentar unha cuestión que pode ser anecdótica, pero que tamén dá boa idea de cal era a imaxe e o recoñecemento que tiña Alejandro Viana en Vigo. No ano 36, o primeiro alcalde da República en Vigo, Enrique Blaine, é encarcelado depois do golpe de Estado, se pon enfermo no cárcere e acaba morrendo na cadea. E antes de morrer, nas súas últimas vontades, decide
que Eugenio Fadrique e Alejandro Viana sexan designados os titores dos seus 7 fillos. Isto tamén nos pode dar unha idea de quen era Alejandro Viana para os vigueses, para que un señor como Enrique Blake decide que, pensando que a guerra podía acabar ben e se podían normalizar as cousas, que eses nenos queden a cargo de Alejandro Viana e de Eugenio Fadrique, non? Bueno, durante a guerra, ele está co goberno republicano en Madrid, depois se traslada a Valencia, cando se trasladan as cortes a cidade levantina, despois xa se trasladan a Barcelona, a Cataluña. El participa en todas as sesións de cortes que se celebran durante os 3 anos da Guerra Civil. Aquí tens unha imaxe das sesións de cortes en Valencia, na Casa do Concello, e participa incluso na última sesión de cortes, a que se celebra xa máis dramática, que se celebra no Castelo de Figueres, nos sotos do Castelo de Figueres, xa en febreiro 39, a medianoite, xa baixo bombardeos. Aí só hai 60 deputados, nada máis, dos casi 500 que tiñan as cortes. Entre eses 60 deputados, un dos que está, entre os 4 galegos que se atopan presentes, está Alejandro Viana. Ao final do día seguinte, xa todo se ven abaixo, como sabedes, en febreiro 39, se produce xa ese éxodo masivo de 500.000 de persoas, de refugiados, que cruzan os Pirineos, que cruzan a Francia. E aquí tamén hai unha reflexión interesante que facer. Se alguna virtualidade ten o libro, máis alá de dar a coñecer a vida de Alejandro Viana, se cada tamén é a chegarlle a xente en xeral, incluso a xente interesada nesta parte da nosa historia, algo bastante descoñecido, que é saber que pasou cando cruzaron os Pirineos, porque moita xente ten unha idea un pouco distorsionada, non? Moita xente pensa que o problema era a guerra, e que unha vez que cruzaron, pois atoparon a súa salvación ao outro lado dos Pirineos. E iso non foi así. É dicir, moita xente atopou a morte precisamente ao cruzar os Pirineos, en boa medida tamén pola atención que reciben do Estado francés. Bueno, aquí tedes imaxes. Cando chegan a Francia, o que fan os franceses, que non tiñan ningún tipo de dispositivo preparado, a pesar de que estaban advertidos polo goberno republicano, é dispersar os refugiados. As mulleres, os nenos e os vellos os reparten por toda a xeografía francesa. O resto dos homes, máis ou menos a metade, 250.000, o que fan é recluílos en praias, que chaman segundo campos de concentración, campos de refugiados, que non merecen tal nome, porque nas primeiras semanas non tiñan ni siquiera teito, que teñan que facer buracos na area para protexerse nun inverno moi duro, como foi do ano 39 tamén no Mediterráneo francés, e aí, confinados simplemente con alambradas e vigilancia, e moitos van a morrer pola situación sanitaria, pola situación na que chegan dende España. Aí vedes un exemplo, a praia das Gilets-sur-Mer, 90.000 refugiados. Imaginarvos unha praia con 90.000 persoas. Nos podemos facer unha idea do que pode significar, non? Dende o punto de vista da traxedia, do drama que significou para todos estes exiliados, non? Aí tedes outras imaxes desta situación. Bueno, neste punto hai que facer un recoñecemento que eu creo que directamente se fai no libro. Hai que facer un recoñecemento especial ao goberno republicano no exilio, ao goberno republicano que se exilia, non? Porque os seus dirixentes podían ter perfectamente, en medio dese caos, como ten acontecido en moitas circunstancias semellantes noutros contextos e noutros momentos históricos, pois terse buscado nesa súa vida, sálvese quen poida, e probablemente ninguén tampouco teria reprochado nada. É unha derrota, un caos, se marcha para outro país e ese país, pois, que apante coa situación e intenta resolver, non? Como pasa tamén hoxe en día, máis ou menos. Ben, aquí o que acontece é algo totalmente diferente, non? Con algo, unha reacción que probablemente non teña parangón na historia política, por menos na historia política recente, das emigracións políticas. E é que un goberno derrotado é capaz noutro estado de montar unha estrutura e unha organización para intentar atender a eses centos de miles de refugiados. E ademais o fan coa dificultade engadida de non ter o recoñecemento oficial dese país, porque Francia xa en febreiro recoñece o goberno franquista. Xa a partir dese momento a representación diplomática en Francia é de Franco. Franco xa ten o seu embaixador en París, xa ten os seus cónsules en todas as cidades francesas. A República xa non ten ningún tipo de representatividade de recoñecemento e, por tanto, están dunha forma, digamos, irregular e simplemente amparados, afortunadamente, polo Estado mexicano, por México, que lles dá unha certa tutela e unha certa protección diante dos franceses para poder operar. E o que fai o goberno republicano é constituir esta organización, o Servicio de Evacuación de Republicanos Españois. Organiza unha estrutura impresionante, con delegacións en diferentes cidades onde hai campos de refugiados,
e donde empezan a organizar atención sanitaria, de alimentación, de roupas, alugando albergues, castelos para acoller os mutilados de guerra, os nenos e nenas, pagándolle a familias francesas para que acollan as súas casas a refugiados e organizando tamén barcos para empezar a sacar de Francia rumbo a outros países onde podan facer mellor a súa vida todos eses exiliados. Este é o que fai o goberno republicano no exilio, como digo, dando un exemplo de cumprir cun deber moral de atender a toda esa xente, moitos deles que estiveran loitando nos campos de batalla en defensa da democracia e da república. E o fan con recursos do famoso oro de Moscú, non tan denostado, porque tiveron a previsión de sacar recursos económicos para poder precisamente atender todas estas necesidades, non? Bueno, este papel que fai o goberno republicano é justamente o que fai e o exemplo que dá tamén Alejandro Viana. Cando Alejandro Viana cruza a fronteira, xa con 62 anos, 63 anos, el perfectamente podía ter marchado para México, onde xa tiña dous sobrinhos tamén exiliados. El, afortunadamente, tiña salvo a maior parte do seu patrimonio, era unha persoa que leva toda a vida dedicada ás exportacións, sabía manexar os capitais por diferentes estados, etc. Por tanto, el seguía conservando boa parte da súa fortuna. Podía perfectamente marchar e refacer a súa vida e ninguén lle iba seguramente a reprochar absolutamente nada. Sin embargo, decide quedarse e acepta a responsabilidade que lle encomenda o goberno republicano de poñerse ao frente desa sección de migración deste servicio de evacuación, é dicir, ao frente do operativo de embarques colectivos para sacar refugiados basicamente rumbo a América. A partir de abril do 39, que é cando se constitúe esta organización, el se encarga de xestionar todos estes fletes tan coñecidos, de contratar os barcos, de organizar todo o que é a selección dos refugiados que teñen que marchar, localizalos, trasladalos aos portos de embarque, darles ali aloxamento, xestionar os permisos de residencia coas embaixadas, preparar o que é o seu asentamento nos países de destino para que teñan como manterse durante os primeiros meses mentras atopan traballo e poden gañarse a vida. Son barcos como estes tan coñecidos como Ipanema, donde marcha, por certo, Florencio Delgado Gurriaraga, que se dedica este ano ao Día das Galegas, e moitos outros coñecidos políticos, intelectuais, artistas, etc. O barco Sinaya, outro barco mítico tamén do exilio, a México. O Winnipeg é un barco que leva unha expedición de 2000 refugiados a Chile. Nesta expedición temos Alejandro Viana no porto de Burdeos, xunto con Pablo Neruda, o poeta, que é o cónsul especial de Chile en París para xestionar este embarque rumbo a Chile, como digo, con eses 2000 refugiados. Bueno, antes comentaba o recoñecemento a México, obviamente, como vedes nos barcos, se fai un recoñecemento explícito, non? A ese apoio e a esa generosidade de México e do seu presidente, que merecería seguramente un monumento en todas as cidades do Estado, a Lázaro Cárdenas, que xa durante a guerra xa acollera de feito a centos e centos de nenos que foran evacuados dende as zonas en conflicto, non? Bueno, como digo, se levan adiante todos estes embarques. Chegamos xa a setembro do ano 1939, aí estalla a Guerra Mundial, Francia entra xa en guerra con Alemania, e a partir de aí as cosas xa empezan a cambiar en Francia. Os franceses xa da tolerancia inicial empezan a ter xa unha actitude de hostigamento hacia este servicio, de os republicanos españois, moi presionados ademais polos servicios franquistas e os servicios secretos franquistas que campan xa as súas anchas por Francia. E nese contexto onde empeza a haber problemas, Alejandro Viana asume unha nova responsabilidade, que é xa a de director xeral de toda a organización. É dicir, xa se ocupa absolutamente de todo o que é o traballo de apoio a todos os refugiados. Pensemos que aínda a esa altura siga habendo dúcias e dúcias de miles de refugiados nos campos de concentración. Todavía hai sobre 200 e pico mil refugiados en Francia. Aquí tedes unha ficha das centos ou miles delas que hai nestes arquivos de filiación dun refugiado, asinada por Alejandro Viana tamén como director deste organismo. Para que vos fades unha idea das súas xestións cotiáns, esta é tamén unha das miles de cartas que hai, en concreto na Fundación Sabina Arana en Bilbao. Aquí é unha carta que lle manda a un delegado deste servicio, desta organización, en Perpiñán, donde lle di que lle vai mandar 4.400 francos, que é o importe da construción de próteses para 22 enfermos. Isto era o día a día
deste organismo, atender este tipo de cousas, digamos, de detalle, pero importantes para as vidas de cada unha destas persoas, non? Ben, como digo, vai haber ese hostigamento, esa presión policial, vai haber intervencións policiais dos franceses nas oficinas do SERE, incautación de documentación, casi nada de cartos, porque os cartos non podían telos ni tan sequera en contas correntes, porque non tiñan persona recoñecida, porque os franceses tiñan acordos con Franco de devolver todo o patrimonio que puderan localizar sacado polo goberno da República o exterior, e os franceses van a facer ese tipo de intervencións policiais, e tamén se vai abrir unha causa judicial onde se vai investigar a orixe dos fondos que manexa o goberno republicano neste servicio, que vai obrigar a Alejandro Viana a prestar declaración en moitas ocasións nos xulgados de París. Isto tamén provoca que Viana teña que sair nos medios de comunicación, nunha rolda de prensa en París, dentro dos xornalistas, explicando, ante unha desas intervencións, a limpeza e a legalidade da actividade que están facendo, e incluso moi diplomáticamente, seguro que dicindo que non pensaba, pero o que conviña dicir nesas circunstancias, que falando ben da atitude do goberno francés con respecto aos refugiados. Bueno, nos meses seguintes continúan expedicións a República Dominicana, a pesar de todas estas dificultades, actuando casi nunha especie de clandestinidade. El tamén durante estes meses se converte en París no delegado de organizacións galegas en América, as Sociedades Galegas de Bos Aires, as Sociedades Hispanas Confederadas de Nova York, que recurren a él para enviarlle cartos cos que sacar a refugiados coñecidos de amigos ou familiares que residen en América. E envían eses cartos, él se encarga de localizarlos, de xestionarlles os visados, as pasaxes en barcos de liña regular e conseguir que eses refugiados podan chegar a estes países americanos. Chegamos xa ao mes de maio, se produce xa a invasión de Francia por parte dos alemáns, e aí xa todo se ven abaixo. Obviamente aí xa corre risco a integridade de todos estes dirigentes republicanos que aínda non saíran do país. A partir destes momentos Franco vai ter xa as complicidades necesarias para aplicar a súa vinganza, e 2 días antes de que Hitler entre e os alemáns entren en París, Alejandro Viana escapa xunto a centos de miles de parisinos a Burdeos, que é o destino de todos os que fuxen nese momento, e en Burdeos aínda é capaz de organizar unha última expedición con 500 refugiados rumbo a América, xa baixo bombardeos alemáns. Organiza a estancia ali de 15 dirigentes republicanos, entre eles Juan Negrín, o presidente do goberno. Ele se encarga de organizar o seu aloxamento. Eses 15 dirigentes se marchan tamén eses días dunha forma rocambolesca, con identidade falsa mexicana, nas adegas dun barco grego, rumbo a Inglaterra. E sorprendentemente Viana non se marcha nin no barco da expedición colectiva esa que se chamaba Cuba, nin tampouco con estes 15 dirigentes republicanos, entre eles Casares Quiroga, republicano coruñés tamén moi amigo de Alejandro Viana, e se queda en Burdeos. Eu ao principio non sabía por que fixera tal cousa, claro, me extrañaba, decir, xa aí había que escapar, porque era de sálvese quen poida, e el mesmo explica por que nunha carta que atopo despois de empezar a investigación, nunha carta que lle envía o embaixador de México nesas datas en Francia, donde explica que decide quedarse en Burdeos por unha razón moi sinxela, porque considera que a súa obriga moral é continuar atendendo moral e materialmente aos refugiados que todavía permanecen no país. É dicir, aplica a máxima de que o capitán é o último en abandonar o barco. E cega a salir sabendo que probablemente pouco vai poder facer e que ademais está poñendo en risco a súa propia integridade. Efectivamente é así, porque como moitos sabedes, cando xa os alemáns acaban ocupando Burdeos e se firma un armisticio cos franceses e co goberno colaboracionista logo de Vichy, empezan os secuestros, xa os secuestros da Falanxe e da Gestapo, secuestros moi coñecidos por moitos de vós, como o de Companys, o presidente da Generalitat de Cataluña, o doutor Fernández Vega, de Pontareas, amigo de Viana, que tamén sae no libro, que fora gobernador civil de Málaga, que é secuestrado, enviado a España e fusilado. Bueno, pues Alejandro Viana, que se empeza a enterar deses secuestros, porque tamén contan esa correspondencia, tamén é vítima dun intento de secuestro que él mesmo explica nesa correspondencia ao embaixador de México. Afortunadamente recibe unha confidencia, se esconden eses días eles que vivían con él en Burdeos e consiguen evitar esa tentativa de secuestro. Se teñen que esconder a partir dese momento. Bueno, isto é unha postal que el manda dende Burdeos o 17 de xuño do 40 a súa irmán en Pontareas, que leva o cuño da censura militar. Non dicía prácticamente nada, confirmo a miña postal, continuo sin novedad, pero decía bastante, porque estaba dicindo que estaba en Burdeos.
pues a saber se non foi por iso que o localizaron e intentaron secuestrar. Como digo, consigue escapar e se acaba refugiando cruzando Francia de oeste al este 600 kilómetros, malamente como poden, a pé, en autostop, hasta refugiarse nesta vila, la Loubesque, preto da fronteira con Suiza. Aí quedan escondidos en contacto coa consulado de México en Marsella, agardando ter a oportunidade de sair de Francia en algún barco que os poda levar a América. Teñen esa posibilidade en novembro do 40, se trasladan a Sanary-sur-Mer, onde teñen a posibilidade de embarcar nun barco onde van a sair centos de xudeos, austríacos, checos que escapan do nazismo e onde se lle fai sitio a 200 republicanos españois, entre esa Viana, pero finalmente ese embarque se frustra precisamente pola intervención da Gestapo e da Falange que impiden que se poda que o barco poda zarpar. Finalmente, en xaneiro do ano 41, ese mesmo barco finalmente sí consigue, a pesar dos controis a pé de barco de axentes da Falange e da Gestapo, donde Viana consigue pasar inadvertido ao acceder ao barco. No libro se explica por que creemos que o conseguiu, e finalmente ese barco zarpa, como digo, en xaneiro do ano 41. Era unha viaxe que en 30 días aproximadamente tiña que levalos a Bos Aires. Bueno, pois esa viaxe que supostamente iba a poñer fin a todos estes dramas, a todas estas penurias, se acaba convertindo, como se dunha maldición se tratara, nunha nova odisea. Nunha nova odisea de prácticamente un ano por África, porque cando fan escala en Dakar, se atopan coa imposibilidade de continuar a viaxe. Non teñen o permiso dos ingleses para cruzar o Atlántico, se o fan corren risco serio de ser afundidos, e por tanto se quedan varados na bahía de Dakar, e aí teñen que permanecer vivindo dentro do barco durante 5 meses en condicións absolutamente inhumanas. E aí ten de novo, curiosamente, a oportunidade de volver a exercer o seu traballo humanitario, porque recibe, dentro do goberno republicano en Inglaterra, 100.000 francos que reparte entre todos os pasaxeiros republicanos para que podan sosterse durante ese tempo que están vivindo dentro do barco. Despois os mandan de volta a Casablanca, con risco de repatriación a España, sin saber se van ser repatriados non. Casablanca é un protectorado francés, que está, como sabedes, en connivencia cos alemáns. Dende Casablanca, el fai moitas xestións tamén, hai que tedes algunhas cartas das que envía, neste caso a Londres, os republicanos que están en Londres, o que é embaixador da República en Londres, onde explica todas as xestións que está facendo para intentar conseguir un barco dunha organización xudea que fleta barcos dende Lisboa e que fan escala en Marrocos. Bueno, todos eses intentos, junto con outras organizacións, permiten que finalmente este buque que des aquí o Cuanza, este buque portugués, os recolla ali en Casablanca xa en outubro do 41, prácticamente 11 meses despois de ter saído dende Marsella, e que os leve finalmente a Veracruz, en México, donde el 18 de novembro do 41 entra como asilado político. Aí tedes a ficha del como exiliado. Esta é a súa muller, que chega 6 anos despois a México DF, e aquí tedes diferentes imaxes del xa cando refai a súa vida na capital mexicana, onde, facendo de novo alarde das súas dotes emprendedoras, compra unha farmacia a emigrantes de Pontareas e o converte nun próspero negocio, onde coloca a traballar o alcalde republicano de Pontareas, que se exiliou tamén a México. El sigue participando na vida política do exilio. Aquí o vedes asistindo a unha das sesións de Cortes no exilio no ano 45, onde se volve a reencontrar con Castelao e con outros deputados galegos que residían en Argentina. E aquí, bueno, xa vedes tamén outras imaxes del en México, e xa poucos meses antes ou poucas semanas antes do seu falecemento, do que se cumpriu o 30 de abril pasado, o 70 aniversario. Bueno, como vedes, recuperar a vida de Alejandro Viana a través en concreto deste libro, o que non deixa de ser un acto de xustiza, como todo o que se publica sobre memoria democrática e memoria histórica, non? Eu non creo no máis alá, pero a verdade, a veces penso que me gustaría creer, non? Por pensar na satisfacción que lle tería que provocar a Alejandro Viana ver como dende o ano 52 ata prácticamente hoxe era un absoluto descoñecido en toda a súa trayectoria, e en particular nesta tan meritoria e de tanto recoñecemento como debería ter, e que agora, afortunadamente, pois se este popularizando a súa figura, o seu coñecemento, pois con libro e con actos como a de hoxe que estamos facendo por toda Galicia, non?
Ademais de ser un acto de xustiza, tamén é unha mostra evidente da anomalía democrática do Estado español, non? Da anomalía que supuxo pasar da ditadura á democracia sin facer o traballo de restauración e de recuperación da memoria e tamén de recoñecemento a persoas con uns valores e con uns principios como os que demostraron Alejandro Viana e tantos outros, moitos que saen no libro que merecerían tamén seguramente o seu propio libro, como Pastor Candeira de Pontareas, diputado provincial de Izquierda Republicana, que sempre está a carón del tamén asumindo responsabilidades na axuda aos refugiados, non? Bueno, esta é unha anomalía que se evidencia xa no feito de como o avó tivera escondida a información, non? O sea, el nunca, primeiro o avó, pero do seu tío, pero nunca antes informara sobre quen era Alejandro Viana, non? Vos se buscades en internet, vedes que aquí no libro se lle chama, bueno, un pouco comercialmente, porque a comparación, bueno, ten os seus matices, se chama o Schindler galego, sin entrar, como digo, en comparacións, se buscades en internet o Schindler portugués, Aristides de Sousa, veredes moitísima información sobre este diplomático portugués que axudou durante varios días en Burdeos, coincidindo con mesmos días que estaban ali, a moitos xudeos a escapar a través de Burdeos a Portugal, que ten uns recoñecementos espectaculares en Portugal, en Vilar Formoso, unha vila onde ten incluso un museo, documentais, libros publicados, etc. O Schindler mexicano, Gilberto Bosques, cónsul en Marsella, co que en Viana ten muitísimo trato e relación en todo este periplo que estive explicando, que tamén o Schindler mexicano con muitísimos recoñecementos, e que eran diplomáticos, xa digo, sin establecer comparacións, pero eran diplomáticos e, por tanto, o risco que corrían era máis relativo, teñan un amparo do seu Estado, a protección diplomática e, bueno, o risco, que no caso do portugués, era, pois, poñer en risco a súa carreira diplomática e profesional, non? Como así foi, de feito, non? No caso de Viana e dos republicanos, estaban na situación que estaban, casi de clandestinidade, e logo, ainda por riba, arriscando a vida, literalmente, non? Bueno, a día de hoxe, mentre hai estes recoñecementos en lugares que todo isto lles tocou de forma tangencial, nos aquí pues, estamos na situación que estamos, non? Donde vedes que falar da memoria histórica é polemizar, aínda hoxe, 50 anos despois prácticamente, se fala non sin polémica, se é reabrir feridas, se non sei que canto, que é algo que se debe ter feito xa hai muitísimo tempo. Viana non ten ningún recoñecemento nin en Vigo, nin en Pontareas. Direi, bueno, da que esperas, non? Bueno, é certo que temos agora a posibilidade de facelo e farémolo, agora que ademais calquera persoa sabe que está máis que justificado, que non ten nada que ver con un conflito de intereses nin cuestións persoais que me poden afectar a mí, non? Bueno, todo isto, se é posible, ao final, é gracias ao voluntarismo e a casualidade. Neste caso, a casualidade como o avó guardara na memoria o seu tío, que falara del, que vivira moitos anos e que no ano 2000 ainda estivera vivo cando a mí se me ocurriu preguntarlle, e o voluntarismo logo de dedicarlle moito tempo, neste caso evidentemente con gran satisfacción, pero dedicarlle moitísimas horas a facer todo un traballo de investigación que en outros lugares, en circunstancias semellantes en outros países, o ten feito as institucións, a administración, con recursos como Deus manda, para poder facer un traballo en óptimas condicións de restauración da memoria, non? E, de alguma maneira, o que pon en evidencia tamén todo isto é que tiñamos persoas cuns valores, cuns principios e cunhas trayectorias vitais espectaculares antes do ano 36, cando se di moitas veces que aquí non había burguesía comprometida co país e que isto sempre foi de outra maneira, é absolutamente falso. Claro que había, non? O había, o que pasa que acabaron con toda ela e prácticamente non quedou nada daquele legado, non? Imaginemos que sería hoxe o noso país, que sería hoxe Galicia, se personaxes como Alejandro Viana e tantos como a él, no ano 36 non viran a súa vida truncada, a poderán continuar e rematar con normalidade e poderán ter legado todo que fora a súa trayectoria, os seus principios e os seus valores que aplicaran na súa vida durante todos ese primeiro terzo do século XX, non? Bueno, ainda que parece que fixen spoiler e contei todo, hai moitas cosas que non contei do libro, eu xa avisei que o de resumir se me daba un pouco mal, pero bueno, a historia creo que pagaba a pena explicada en detalle, sobre todo para os que teñades decidido logo ler o libro, porque estaredes pues, moito máis, digamos, postos en contexto para apreciar e valorar a súa xusta medida a heroicidade e o mérito do que fixo Alejandro Viana nestes tempos tan complicados e difíciles, que de alguma maneira o seguimos revivindo hoxe en día cando vemos imaxes que só se diferencian do que vemos agora aquí, en que estas son en branco e negro, e
e as de hoxe en día son en cor, pero os problemas e situacións volven a ser moi semellantes. Bueno, nada máis e moitas grazas. Bueno, pois moitas grazas, Roberto. Non sei se queres comentar algunha cuestión ou eu que lin, non o lin todo aínda, pero lin gran parte do libro. A verdade é que dicía das 1400 páxinas antes, casi é unha novela para ler, moi, digamos que está moi ben editada e moi ben redactada, lese con moita rapidez. E a historia é, como vemos, é alucinante, non? Efectivamente, unha das cuestións que máis me sorprendeu é o que falabas agora da burguesía galega, non? Que eu teño a asociación con Cataluña porque teño incluso familiares ali, ali falase moito desa burguesía catalana e demais. En realidade aquí o efecto en Galicia foi totalmente demoledor, non? Nese sentido, e iso tamén marcou a historia de que moitas persoas con esa capacidade económica non fixeron país e tiveron que exiliarse totalmente. Grazas, Roberto, e agora non sei se queres comentar unha cuestión ao respecto. Eu queria facer unha pregunta por un dato que comentaste. Hai uns meses tuvimos aquí unha presentación dun cómic sobre a figura de Ricardo Mella. E tú dices que Alejandro Viana foi precisamente director da compañía de tranvías. Tuvo relación con... Busquei todo o que tivera que ver con Ricardo Mella precisamente por iso. Cando Ricardo Mella foi presidente de Tranvías, que se non me equivoco foi na década dos 20, un pouco antes de que morrera, que creo que morreu tamén na década dos 20, aí Alejandro Viana o que teño documentado é que era accionista, era un accionista. Pero Alejandro Viana foi presidente de Tranvías de Vigo no ano 34. E de feito, na prensa se comentaba que o elixiron para que fora presidente para intentar sacar a empresa dunha situación económica moi complicada na que estaba en ese momento, porque Viana tiña sona tamén de ter capacidade para rescatar empresas con problemas económicos, non? E de feito, sobre Tranvías de Vigo atopei moitísimo da súa xestión e as medidas que implementan eses 2 anos, ata 36, porque cando é golpe de Estado é presidente de Tranvías. De feito, é destituído pola autoridade gubernativa e nombra un novo Consello de Administración, pero nese momento ele era presidente de Tranvías, cando era deputado tamén. E aí se explica moito o labor que fixo en Tranvías para mellorar as condicións laborais e salariais dos traballadores, por certo, tamén se explica con moito detalle en moita documentación que atopei no arquivo de Vigo e tamén na prensa da época, que tamén se falaba moitísimo ese consello. Pero a relación con Ricardo documentada non teño ninguna. Seguro que o coñecería, entre outras cosas, porque ele era accionista da empresa da que ele era o presidente, co cal, e Vigo daquela, ademais, era un sitio onde toda esta xente se interrelacionaba. Calquer día pode ser que aparece algo, porque ainda, pues, últimamente me teñen aparecido relacións entre personaxes coñecidos de Vigo con Viana que hasta agora non os tiña documentada a existencia de tales relacións, non? E que me están confirmando que ao final todos estaban interrelacionados porque, bueno, pertencían, digamos, ao mesmo mundo, non? Desa cidade, que era pequena, ademais, nesa época, claro. Eu me alegro moito do libro, sobre todo porque están aparecendo, eu vi aí atrás o libro, porque eu algúns lectos que son sobre todo de Galicia, que son os Baltares, os personaxes impresionantes burgueses, pero do povo, pero o pai, o Ángel, o director o parador dos Reyes Católicos, que aquí era un hospital, a xente que non tiña diñeiro, pois eles atendía sin problema nenhum. Non sei se estou seguro, mi irmán se marcha se casa cunha a filla do irmán ten que marchar porque eu quería fusilar. O que dicir que nese aspecto é moi importante que esas cousas se síntese, que era moi importante e que tiñan poder e que era unha xente moi humilde que non se sabe nada de eles. Imagino que este homem habrá moito máis, claro, que dicía Mera. Baltar, falas do doutor Baltar, non? Sí. Tamén sale no libro. Aquí ao final todos están relacionados, porque sale unha carta de Alejandro Viana durante a guerra. Alejandro Viana manda unha carta
a un dirixente do goberno recomendando para que nomeen cónsul en La Habana a Xerardo Álvarez Gallego, que era o cuñado de Alexandre Bóveda. Entón explica na carta os motivos polos que convén nomear este home cónsul en La Habana, que se lle di que pode ter o beneplácito de Castelao e de outros diputados e tal, e aí explica o que el sabe de como Xerardo Álvarez Gallego conseguiu escapar grazas ao Dr. Baltar, que simulou unha operación e lle vendou a cabeza e o sacaron como súbdito de Cuba, etcétera, etcétera. Entón fala aquí tamén desa historia. Bueno, pois rematamos, non? Pois nada máis. Moitas grazas a todos e a Ahora todas. podes mercar o libro. O que quen queira, que xa tamén contei moito, pero bueno, non todo, hai cousas que non contei.